as universidades de Santiago de Compostela, A Coruña e Vigo ofertan o máster interuniversitario en lingüística aplicada. Ofértanse tres módulos moi completos sobre o ensino e aprendizaxe de linguas estranxeiras, no que se inclúen lingua de signos, outro sobre variación, gramática e semántica e un terceiro sobre comunicación e recursos lingüísticos. Traballamos con grupos reducidos para fomentar o traballo colaborativo coas novas tecnoloxías. Dispoñemos dunha ampla oferta bibliográfica en numerosas linguas. Clases a través de videoconferencia coas universidades de A Coruña e Vigo. Se apetece coñecer todo o que ofrece a lingüística aplicada, este é o teu máster. Ademais, coñecerá xente incrible, coa que pasar momentos moi agradables. A ver,